por 4 esquiniñas de nada. Cuadradiño xoga cos seus amigos. Rin, rin, é hora de entrar na casa grande. Pero Cuadradiño non pode entrar porque non é redondo como a porta. Cuadradiño está moi triste. Gustaríalle moito entrar na casa grande. Entón tórcese, dóblase, ponse de cabeza abaixo, pero sigue sen poder entrar. Ser redondo, ser redondo, dicen os redondiños. Telo que creer, telo que creer. Cuadradiño intenta con todas as súas forzas, pero non hai nada que facer. Que podemos facer? Cuadradiño é diferente, pero nunca será redondo. Pois teremos que cortar as esquinas, dicen os redondiños. Non, que me doría moito, dice Cuadradiño. Os redondiños reúnense na sala grande e falan moito tempo, hasta que comprenden que non é Cuadradiño que ten que cambiar. É a porta! Entón recorta 4 esquiniñas. 4 esquiniñas de nada que permiten a Cuadradiño entrar na casa grande, xunto a todos os redondiños. E Cuadradiño e Redondín o conto chegou ao seu fin.